Impresionante con estas choivas. Como vais a auga polo en medio do monte ata aí abaixo. Toda esa escuma que se fai aí. E donde aí? Onde aí, Adri? O río? O río Lérez. O río Lérez. O río Lérez. Os mesmísimos río Lérez aquí, pasando por este cañón, o sur de Sansurso de Sacos, e que vamos a ver na nosa próxima ruta. Vamos a checarnos máis agora.